presentamos unha iniciativa do Ministerio que xa se desenvolvendo nos últimos meses para digitalizar, informatizar e optimizar a xestión do rexistro civil neste caso. Se trata da aplicación dunha plataforma informática DiciRec que o que pretende é mellorar o servicio, optimizar tanto para o usuario como para as administracións. Trátase dunha plataforma que permite que o usuario acceda aos seus datos en remoto, se xestionen, evítanse colas, evítanse solicitude de papeles en ventanilla, porque todo o mundo a través dun certificado, dunha clave, pode acceder aos seus datos, os seus certificados que son necesarios para facer outro tipo de tarefas administrativas ou de xestións administrativas. Entón, desde ese punto de vista, mellora tamén no rural, no caso do barco, non só nas capitais, mellora o acceso a estes documentos en remoto, pero isto é importante non só para as localidades nas que non son sede do Partido Judicial, sino tamén fora de Galicia, fora de España tamén, os que están no exterior, facilita moito as súas labores administrativas, as súas necesidades de documentación. Por outra parte, garantiza a interoperabilidade entre administracións, entón comparte datos directos con registro con Seguridade Social, con xulgados en algúns casos para temas de divorcios ou adopcións, e tamén con outras administracións que necesiten usar destes documentos. Deste xeito, o que se evita é un traslado de ventanilla, un desplazamento do usuario, porque cando vai facer unha xestión xa a outra administración dispón do acceso directo aos datos do usuario que están no rexistro civil.